Moi boas, que tal? Aquí estamos unha semana máis en Orixe e Calidade, o programa co que levamos toda a actualidade do sector vitivinícola ata as súas casas. Durante a vindeira media hora repasaremos a actualidade que nos deixou este sector, así que xa saben, póñanse cómodos que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Xa en varios programas abordamos como se realizan as análises de solo, pero nesta ocasión queremos falarlles da seguinte parte do proceso. Por iso esta semana visitamos a Estación Fitopatolóxica do Areeiro. No análisis de solo, lévase, en suelos de viñedo, faise normalmente con carácter preventivo. Hoxe en día querese controlar todos os factores, é un factor fundamental nos solos de viña, é a nutrición de esa viña. Entonces, desde que nos chegamos aquí, no ano 1990 aproximadamente, o sector da viña sempre foi puxo especial interés en que se analizaran os solos para facer un abonado racional, non é para nada máis. Entonces, a cuestión é que xa naquel momento análisis de solos rutinario ou estándar facíase en outros laboratorios, faise en máis laboratorios. O que pasa é que aquí pediúsenos que intentáramos, ademais de facer o análisis, que é unha parte obxectiva, típica, como un análisis de sangre, pero en solo, donde se fan uns parámetros analíticos. Aparte de eso, querían que de alguma maneira nos intentáramos asesoralos con ese resultado dese análisis. Pero o importante é que no momento en que traen a mostra, nos, aparte de tomar os datos administrativos, entre comillas, intentemos averiguar se ten algún problema na viña, se a viña é moi antigua, se é moi xoven, conocer unha serie de factores para facer o diagnóstico o máis axitado posible. Unha vez que temos anotado todos os datos técnicos necesarios, atribuímoslle un código de laboratorio que vai a ser a maneira en que a mostra entra no laboratorio. Xa pasamos á fase en sí de laboratorio, entonces no laboratorio hai que ser de alguma maneira absolutamente obxectivo. Entonces o que facemos é traballar por tandas de 20 mostras. Cando ven a mostra hai que secala, porque é un procedimento analítico normal, hai que secala, tela 24 horas a 30 grados aí dentro. Unha vez que esa mostra está seca, hai que tamizala, e unha vez que está tamizada, introducímola nestas tarrinas
E a partir de aí, así entrará no laboratorio con un código asignado. Agora vamos a ver no laboratorio que por razóns prácticas non se traballa con mostras individuales, sino que se fan tandas de 20. E veredes como aí xa está todo absolutamente organizado, porque claro, o que é tremendamente importante aquí é que non haxa ningún error, que non se poden confundir mostras. Entonces, o traballo do laboratorio vai de saber que é absolutamente sistemático para que non haxa ningún error. Para nós é un análisis preventivo. Entonces, o ideal é recoller as mostras nos meses de outubro, novembro, decembro como moi tarde, mandalas ao laboratorio e aquí, con certa calma, porque claro, somos sempre o mesmo número de persoas traballando, con certa calma, proceder a facer os análisis, mandamos os consellos de abonado nosos, independentemente do que o seu técnico correspondente lles diga, e empezan as correccións. Análisis de solos, a nosa sección está facendo aproximadamente 3.000, 2.500, 3.000 ao ano. Desos 2.500, 3.000, prácticamente 2.000, o sea, un 75%, porque temos já de moitos anos, son suelos de viña. E a maior parte son tanto de aquí do Salnés como baixo do Rosal. Bueno, pasamos entonces á fase estrictamente de laboratorio, onde todo é bastante metódico, cuadriculado, que é como debe ser para que haxa os menos errores posibles. Aquelas tarrinas que estaban fora, agora entran no laboratorio en tandas de 20, que é como se vai a traballar. Aquí, normalmente, por rutina, non só eso, sino que cada 20 mostras de terra poñenas dun color diferente, para que en ningún momento toca tanda azul, toca tanda negra, etc. Bueno, non vos dixen ao principio que en cada análisis de solos incluye varias determinacións, non só unha. Nun análisis de solos, igual que nun análisis de sangre, determinase o valor de pH en agua, pH en cloruro potásico, contido de fósforo, contido de materia orgánica, catións. Bueno, son cousas que o mellor a vos non vos sona moito, pero que calquer usuario de aquí do servicio están totalmente familiarizados con él. Para cada determinación hai que facer un procedimento distinto. Algúns fanse de maneira inmediata. Por exemplo, o pH en auga, que é unha determinación moi común e moi conocida, pésase 10 gramos de terra, añádese 25 mililitros e por procedimento, bueno, mídense no pHímetro, tal como está facendo a compañeira agora, e anótase o valor. Non ten absolutamente ningunha outra complicación. Sin embargo, o fósforo, que é outra determinación que se fai con moita frecuencia, bueno, sempre nos análisis, o procedimento do fósforo exige como mínimo que as mostras estén en contacto durante unha noite con unha sustancia. Eso quere decir que pésanse as mostras de terra, añádeselle un reactivo, agítase, sigues un procedimento, filtrase e despois hai que facer a colorimetría, que se chama, para determinar as cantidades, que é o que temos feito aquí. Finalmente, aquela mostra de terra convírtese, para saber o fósforo que ten ese suelo, convírtese en isto, que é o que despois vamos a un aparato e medimos. Canto máis intenso é o azul do vasiño, máis fósforo hai nese suelo. En este suelo, tal como vemos, posiblemente se botou xa moitísimo fósforo, este suelo vai a ter uns niveles de fósforo altísimos. Como un suelo natural en Galicia non ten tanto fósforo, eso quere decir que se estuvo añadindo fósforo durante moitos anos. Eso quere decir tamén que no momento de abonar non é necesario añadir fósforo, ou incluso o millor, si xa hai demasiado fósforo en ese suelo, aconsellase que non se añadan determinados abonos orgánicos ou non, porque os niveis de fósforo dese suelo xa son adecuados e se seguimos aumentando estamos, bueno, perxudicando a largo plazo o suelo, vale? O sea que un simple color tradúcese pois en unha serie de consecuencias que nós intentamos resumir cando despois entregamos o resultado do análisis. Un análisis de solo pois, é o que é, costa o que costa, pero é unha pena que despois sea un papel máis no medio. Realmente ten unha información, non é a panacea, porque nesto dos análisis de solo hai xente que di sin un análisis de solo non podo facer nada. Non é a panacea, non di todo, pero é como medida preventiva, é necesaria, aconsellable e ademais débese seguir. Despois hai unha parte do análisis que, bueno, que é o que se chama o complexo de cambio de solo, que é onde determinas calcio, magnesio, sodio, potasio e aluminio. Ao final, aí o máis importante que determinas é unha cuestión importante nos suelos de Galicia, o aluminio, porque nos suelos de Galicia, nos suelos de viña tamén, normalmente os suelos de viña por naturaleza son ácidos, quere decir, teñen aluminio no solo, e ese aluminio, esa acidez do solo non é, se é moi intensa, non é axeitada para o cultivo de viña, en absoluto. Entonces, ese é un parámetro que é fundamental e que nós temos que facer sempre para conocer a cantidad de aluminio que hai no solo,
para ver se é necesario corrixir ou non a acidez, pois temos que facer un procedimento, bueno, que nos leva tamén 2 días, porque hai que, bueno, temos aí as mostras, hai que mezclar a mostra con un reactivo, deixala un tempo de contacto de 24 horas, ou ao día seguinte agitar, filtrar, e é cando pasamos ao equipo de absorción atómica, que é un que despois, se queredes, vedes ali ao fondo, que é onde se determina a cantidade de calcio, magnesio, sodio, potasio e aluminio. En principio, canto máis intenso é a materia orgánica, é a que lle dá color ao suelo. Entón, canto máis intenso é o color, máis materia orgánica hai. A materia orgánica nos solos de Galicia é tamén outro factor super determinante. Porque, de alguna maneira, os solos de Galicia... Bueno, eu chamo os solos de Galicia non por nada, porque os solos de Galicia son ácidos derivados de un material que non hai no resto de España. Entón, teñen os solos en sí unhas dinámicas diferentes. E os solos de Galicia, se vos fijades, filtran moi ben a auga, non reteñen auga. Pero, como non reteñen auga, tamén teñen dificultades para reter nutrientes. Quero decir, van soltando moi lentamente, pero non nos reteñen, como un suelo de arcilla de Castilla. Entonces, que é o que facilita máis a un suelo que reteña nutrientes para despois irlos dando pouco a pouco á viña? A materia orgánica. Por iso é tan importante, digo nos solos de Galicia, que son moi arenosos, por iso é tan sumamente importante manter os solos nun nivel bo de materia orgánica, porque de alguna maneira é como a despensa, ou polo menos é a que ten a capacidade de reter aí os nutrientes para despois darlos á viña. Entramos na fase 3 do análisis, entre comillas, recollida de mostras, a cociña general, onde se fan todos os procedimentos básicos, e despois o que nós chamamos análisis especiales. Non son especiales, pero, bueno, requiren unha instrumentación un pouco máis delicada. Entón, entregamos as mostras, e aquí o compañeiro ou a compañeira o que fai é medir aí a cantidad de nutrientes que haxe. Isto chamase absorción atómica. Iso quere decir que calquer elemento da tabla periódica desos que aparecen aí, se está en concentración suficientes, pode ser medido. Nos utilizamos o equipo aquí para os solos, sobre todo, por iso medimos calcio, magnesio, sodio, potasio e aluminio, que van medindo aí tal como está ele. Como é un aparato que en sí sirve para outras cousas, é o que vos comentaba antes, que tamén no BRAN sirvenos para medir aquí, unha vez que facemos todo o procedimento, ferro, manganeso, cobre, zinc en planta. E unha vez que todo isto está, van anotando os resultados, volvenos outra vez ao laboratorio, do laboratorio pásanmos a min, cargámoslos nun programa bueno, unha base de datos que temos, e xa cos resultados todos cargados, e cando vemos o resultado final de todos os parámetros xuntos, e facemos unha interpretación conxunta do análisis. Temos todos os datos do laboratorio, estes datos nos cargámoslo nun programa informático que temos aquí para que fagan os cálculos correspondentes de cada un dos parámetros, e todo iso convírtese en unha folla de análisis que é a que levamos entregando prácticamente desde que estamos aquí. Apenas apenas a cambiamos desde que estamos aquí. Na folla de análisis podedes ver, bueno, que hai unha serie de parámetros que son os que xa aquí reposadamente míranse todos en conjunto, e en función do que che diga todo o conjunto, faz aquí, en principio, un comentario sentado, pausado, en función do que che suxire cada análisis. Xa vos dixen que esta é unha fase subjetiva, que cada análisis leva unha interpretación diferente. Nos facemos moitos solos. Xa vos dixen ao principio que posiblemente o 70% dos solos que facemos, o 70% son solos de viña. Entonces, aquí estamos falando de solos de viña, entonces, o que vos interesa, eu teño que decir que iso me chama moito a atención, que os solos de viña son posiblemente, desde o punto de vista da fertilidade química ou da fertilidade agrícola, son os mimados, pero son os cultivos mimados por excelencia. Son, con diferencia, os solos que están máis enriquecidos, teñen casi todos ácidos correxidas xa, o sea, son uns solos bastante moi mimados. Que sucede? Que posiblemente o que non debamos facer é como se fai cando para correxir un defecto de nutrición ao final estamos mimando excesivamente, porque realmente, se a mí me preguntades que é o que máis me chama a atención ou que tendencia se debería ao mellor evitar, é todo o contrario, é reducir os abonados xa nos solos de viña, porque realmente estánse enriquecendo moito, e enriquecendo en elementos como, que además sempre nombro o mismo, o fósforo, que o fósforo é un indicador de que aí se fixeron uns abonados moi intensos, e non nos interesa, porque realmente interesa nos ter un suelo en boas condicións, pero non un suelo sobrealimentado, sobrenutrido, porque se está sobrealimentado, tamén despois facilita que os hongos do suelo estén sobrealimentados. Entonces,
é casi a única excepción en que moitas veces o que poñemos incluso é reduzca o abonado ou todo eso. E polo demais, bueno, é que realmente os suelos de viña a xente aquí cuidaos moito. Despois hai un sector de técnicos, hai que decirlo, hai un sector de técnicos de viña que puxeron moito interés sempre, porque realmente son os técnicos os que demandaron os análisis e non ao revés, por decirlo de alguma maneira. Nos chegamos aquí e empezaron as cooperativas grandes, hai que decirlo, as 3 cooperativas grandes que hai aquí en Cambados. Empezaron eles, os técnicos, a demandarnos a nos análisis, e eles foron, porque é así, eles foron os que de alguma maneira publicitaron o noso traballo. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A semana pasada o presidente da Ruta do Viño Rías Baixas, Juan Gil, participou na presentación da marca Enoturismo Galicia en Fitur. Esta marca para augas foi impulsada polo Clúster de Turismo de Galicia para englobar a oferta enoturística galega. O enoturismo galego tamén tivo o seu espazo en Fitur baixo a marca para augas Enoturismo Galicia. O stand da Xunta acolleu a presentación desta proposta que naceu amparada polo Clúster de Turismo de Galicia. Que cumplen claramente con este objetivo de colaboración y este objetivo de mejora en la competitividad y en la desestacionalización. Estos proyectos nacen bajo el marco de concurso de ideas que hacemos todos los años desde el Clúster Turismo Galicia. Este proxecto nace da colaboración público-privada agrupando as 5 rutas do viño galegas. Así, baixo a marca paraugas de Enoturismo Galicia, Rías Baixas, Monterrey, Ribeira Sacra, Valdeorras e o Ribeiro danse a man para formar un produto único. Nadie tiene duda del potencial que puede tener el enoturismo en Galicia. Sin duda ninguna es una de nuestras marcas clave. Venir a Galicia es venir a comer, es venir a disfrutar del verde, es venir a disfrutar del territorio, pero es también venir a disfrutar de nuestros vinos y de las rutas que lo llevan. El proyecto nació el pasado año gracias al Clúster de Turismo de Galicia, que entendió la necesidad de crear una marca fuerte y única que represente el excelente potencial enoturístico de Galicia dentro y fuera de nuestras fronteras. La nueva marca permitirá sin duda contar con una imagen fuerte, no solo para dar a conocer los recursos enoturísticos con los que cuenta nuestro territorio, sino también para mejorar su comercialización y su internacionalización. Con nacemento desta iniciativa, o sector busca desenvolver propostas diferenciadas que lles permitan atraer ao visitante amosando os encantos e atractivos propios do mundo vitivinícola e da terra, a cultura, o patrimonio e as xentes que o rodean. Con este nuevo proyecto, Enoturismo Galicia, nuestros visitantes cada vez más podrán conocer mejor nuestras bodegas, la forma de elaborar nuestros vinos, tan distintos de todo lo conocido, la forma en que nosotros cultivamos la viña, desde los más bellos emparrados junto al mar de las Rías Baixas hasta los heroicos socalcos de la Ribeira Sacra, desde las laderas pizarrosas de Valdeorras hasta las tierras de Monterrey, pasando por los minifundios graníticos del Ribeiro. A marca Enoturismo Galicia ven situarse a cabeza das propostas galegas, seguindo a este lado o propio sector, que é un dos máis importantes na nosa comunidade. Como saben, los vinos gallegos están consiguiendo en la actualidad una gran proyección y notoriedad basada en nuestra gran calidad. Nuestra comunidad Galicia produce más de 44.000 toneladas de uva al año, lo que supone más de 360.000 hectolitros de vino cualificado y un valor económico que supera los 150 millones de euros, y si no que me corrija el presidente. Los vinos vienen impregnados de la cultura que nos rodea y transmiten al viajero el sabor de cada tierra. La vinculación de la etnología con la gastronomía, con el patrimonio, con nuestra cultura y la tradición que rodean al mundo del vino consiguen que, en su conjunto, el hecho de probar nuevos vinos y de visitar los territorios en los que se produce se está convirtiendo en una tipología turística con gran potencial y un auge significativo.
Dende a Xunta de Galicia tamén están convencidos da importancia que o turismo enolóxico pode ter na nosa comunidade. Por iso traballan para potencialo, apoiando proxectos como o presentado na Feira Internacional de Turismo. Turismo enológico se está convirtiendo en uno de nuestros principales productos, ya que otorga una experiencia original al englobar una infinidad de posibilidades para todos los gustos y preferencias, y así cada vez son más los turistas que acuden a Galicia para entender la concepción de vinos. No hay duda que existe un maridaje perfecto entre el turismo y la enología, y una manera de turismo experiencial para acercarse al descubrimiento de nuestra tierra. Castro destacou ademais a calidade deste produto enoturístico e do seu importante peso á hora de conseguir a desestacionalización do turismo. Con el objetivo de posicionar nuestra comunidad autónoma como un referente enoturístico. A través de estas rutas del vino que conforman Enoturismo Galicia, ofrecemos una oferta enoturística de gran calidad y variedad. A esto cabe añadir que uno de nuestros ayuntamientos, Cambados, ha sido elegido como Ciudad Europea del Vino 2017. Así, bajo este nuevo producto turístico, desarrollaremos en 2017 un sinfín de iniciativas enoturísticas y enogastronómicas que, sin duda, creemos y estamos convencidos que van a atraer a mayor número de visitantes a nuestros territorios. Les invito, pues, a que vengan a Galicia y no hagan caso, no guarden el secreto. No hace falta. Cuéntenselo a todo el mundo, cuéntenselo como los evangelistas contaron el Evangelio, porque seguro que quienes reciban esta noticia se lo agradecerán. Abonou, señor cura, abonei meu Ramón. Caleu seu milagro. Abonei con Fertimón, abonei con Fertimón, abonei con Fertimón. Caleu seu milagro. Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Tempo agora para a sección das breves. O Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia impartiu un seminario no Instituto Vilamarín de Ourense para dar a coñecer o seu traballo e os produtos que ampara mediante os seus procesos de control e cualificación. Nesta iniciativa participaron uns 40 alumnos dos ciclos medios de formación profesional de servizos e de dirección de cociña. Nunha proxección audiovisual, o Consello detallou o proceso de elaboración dos distintos produtos amparados e o programa de control que desenvolve. Ademais, os alumnos participaron nunha cata comentada na que puideron distinguir entre dous augardentes de Oruxo, un con base de albariño e outro de godello, augardente de ervas e licor café. 53 viticultores beneficiaránse das axudas para a reestruturación e reconversión de viña que saca a Consellería do Medio Rural. As reformas solicitadas terán un importe superior aos 490.000 euros. Así serán 10 plans de reestruturación e reconversión de viña a desenvolver en máis de 45 hectáreas, cunha subvención media por beneficiario de máis de 9.000 euros. Destes 10 plans, 6 son colectivos e 4 individuais. Por provincias, a maior parte dos beneficiarios, máis do 47%, correspóndense con Ourense, seguida por Pontevedra cun 32%. Por zonas vitícolas, a denominación de orixe Rías Baixas, con 17 beneficiarios, sitúase á cabeza. Os reaxustes permitirán diminuir os custos de produción nas explotacións vitícolas onde predomina o minifundio, mellorar as técnicas de xestión das viñas e adaptar as explotacións ao mercado a través de melloras varietais. No período 2000-2016 beneficiáronse destas axudas un total de 9.353 viticultores, cunha superficie afectada de máis de 4.000 hectáreas. O Instituto Galego do Viño deu por finalizada a viaxe a Nova York que realizaron para impartir 2 novos cursos de especialización en uvas e viños españois e galegos. As prazas para estas accións formativas esgotáronse semanas antes do seu comezo, o que supón un éxito rotundo de convocatoria, superando as expectativas de asistencia. As catas realizadas sorprenderon aos alumnos, incluso aos que xa coñecían previamente os viños da Península Ibérica. Este curso enmárcase dentro dunha nova liña de traballo do Ingavi, orientada a fomentar os
profesionais do campo vitivinícola dos países que marcan a tendencia gastronómica e vinícola a nivel mundial, co obxectivo de potenciar o coñecemento e exportación dos viños galegos a novos mercados. Estados Unidos é unha das paradas nunha folla de ruta que inclúe outros destinos como Bogotá, México, Lima ou o Porto. O Museo do Viño de Cambados acollerá mañá o acto de entrega de premios aos viños gañadores na cata das 20º xornadas do Albariño de Palma de Mallorca. O caldo Liñar de Vides recollerá o primeiro premio, mentres que Bouza de Carril e Martín Kodax completarán o podio, ocupando o segundo e o terceiro posto respectivamente. A entrega dos galardóns correrá a cargo de Antonio Seijas, da Federación Hoteleira de Mallorca. E xa chegou o momento de despedir o Orixe e Calidade desta semana, pero non queremos marchar sen antes recordarlles que voltaremos o vindeiro xoves, como sempre, aquí en Canal Rías Baixas, con máis actualidade do sector vitivinícola. Sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.